Boas tardes, inicias esta sesión plenaria ordinaria, sendo as 8 da tarde. Punto primeiro. Aprobación acta, sesión anterior, sesión ordinaria do Pleno de 28 de maio de 2026. Algúnha aclaración? Votos a favor? Por unanimidade. Punto número 2. Ditame proposta posadicional 2-2026, segunda fase, investimentos financieramente sostibles, anualidade 2026. Algúnha intervención? Sí. Hola, boa tarde. Nada, comentar que, bueno, que as obras que se presentan que vexo que son de interés, bueno, para o pobo, as beiras rúas de Paleo, que ten moita falta, a mellora capa de roda de Durán Obrigosa, tamén en Novás, que aquela é unha zoa moi transitada, que vai a capa de rodadura, cunetas e canalización de augas pluviais, dalle, bueno, favorece ali tamén a zona dos Muiños do Batán, non? Para explotalo como turísticamente. E tamén a da Rúa da Chousa, que é unha obra moi necesaria, porque ten ali uns desniveles e, bueno, decir que o meu voto vai ser a favor. Gracias. Si adianta que tamén vou votar a favor, pero, bueno, é unha pregunta, fixena tamén na comisión. En canto aos 127.010,93 euros quedan para financiar gasto corrente, eso supón liberar fondos propios. Entón, se está... porque, bueno, tanto o gasto de lumeado como todos os mantenimentos estaban previstos no orzamento municipal, non? Entón, se está previsto algunha que se vai facer nestes fondos que están liberados, porque, bueno, a sensación que dá é que se están deixando fondos por si acaso, non? Que foi a palabra que utilizamos precisamente na comisión, para actuacións de última hora, non? Entón, bueno, eu, independentemente que sí, que vou votar a favor, pero, bueno, si me gustaría saber cal é o destino se é coñecido deses fondos que quedan liberados. Moitas gracias. Algúnha intervención máis? Señora Rebuñar. Bueno, en referencia a este punto, decir que cando se trouxe aquí a pleno xa o POS, onde se dixeron que obras iban a levar, onde se deixaban 700 euros para gasto, nós nese momento dixemos que nos parecía unha miseria deixar 700 euros para gasto corriente, cando a interventora, repítome no que dixe no seu momento, sempre nos aconsellaba para posibles imprevistos que poideran xurdir en certos suministros, deixar en torno a unha cantidad, pois, bueno, podría variar en referencia ás partidas que houbera asignadas nese momento, pero en torno aos 100.000 euros. Entonces, creemos que 700 euros era unha miseria. Lóxicamente, agora, aportando 127.000 euros, creemos que é o correcto. Con respecto ás obras, que foron as que xa se habían comentado, que se iban a levar no post complementario, que se cargaron e non estaban decididas cales eran, bueno, nós dixémolo no seu momento, volvo a reiterarme, sabe vostede que nós presentamos un escrito para que quedase constancia, pedimos no seu momento que quedase constancia en acta, nós seguimos mantendo ao noso xuicio, que as obras de Rúa Belvís de Paleo, xunto coa de José Boga, Manuel Ferrol e a de Paleo a Trocento de Saúde, deberían haber feito nun único proxecto e entendemos que son fraccionamento de contrato. Repito, ao noso criterio. Logo, lóxicamente, o que predominará será o criterio da secretaria cando saque a licitación. Vostede dixo que non iba a haber problema porque o iba a sacar en aberto. O problema non é que o saquen aberto, o problema é que o ten que sacar en aberto e debería de sacalo, se hai fraccionamento de contrato, todo xunto e non obra por obra. Nada máis. Moitas gracias. Por ratifico casi todo o que dixo vostede. De feito, como ben sabemos, indan que o orzamento aprobouse a mediados de
casi a mediados de ano, e hai unha serie de previsións que moitas veces non chegas a conseguir acertar, non, a cantidade, non? De feito, temos un exemplo estes días que é en gasto corriente, ter que suministrar o mellor auga ao xalo que non estaba prevista no orzamento, unha desas partidas nas cales podes dedicar a iso. É esa mesmo, igual que pode xurdir ao mellor, en que ahora vamos a aprobar tamén algo relacionado ca aprobación ou contratación de proxectos para a construcción, de cara ao pós que ven, podemos tirar algo moitas veces desas partidas se non chega o diñeiro. A verdade é que son 127.000 euros, eu creo que o Servicio de Intervención así o trasladaron que necesitaba con mínimo 100 e algo de 1.000 euros, así están o que imos a aprobar hoxe, ou esperemos que o aprobemos, e, polo tanto, gasto corriente, gasto moitas veces imprevisto, e gasto que poden xurdir calquer tipo de fallos ou que algunha cousa que non este contemplada no orzamento ou algo que surxa, como están xurdindo algunhas cousas das que están pasando. Algunha aclaración máis? Votos a favor? Aprobado por unanimidade. Punto Terceiro. Ditame proposta a modificación de crédito 4-2026, crédito extraordinario 1-2026 e suplemento de crédito financiados con remanente de tesourería do 2025. Algunha intervención, señor? Señor Bello. Tanto que se leva reclamando, recriminando, o que é dar do tempo, claro, o primeiro paso a poder poñer en funcionamento, ou arranxar, ou facer unha nova, é facer un proxecto. Como que hoxe, estou de acordo con traer, que se faga un proxecto, e despois, que é o primeiro paso. Sobre a adquisición de equipamento deportivo para o complexo, totalmente de acordo, é moi necesario. O actual está obsoleto, o material, as máquinas e todo, que non se usados, e moi usadas tamén, non? Porque hai moita demanda e está sempre cheo o ximnasio. E ademais, a ampliación da sala, precisa novos equipamentos deportivos. Sobre unhas parcelas, que xa pon aí que sería destinada para o centro de saúde, pouco hai que decir sobre iso. Importante e imprescindible para o avance de Carral ter un novo centro de saúde, porque ese non ten nin pa onde ampliarse, nin nada. E co crecemento de Carral nos últimos tempos queda obsoleto. E como no tema que decía antes da edad do Quenllo, o primeiro, que era o proxecto, para ter un novo centro de saúde, o primeiro é ter un terreo. O cal me parece idóneo o terreno, non? Que queda ao lado e podes aproveitar o aparcamento tamén para outras instalacións e quedan as instalacións xuntas ali. Tamén vai unha parcela de Sergude a parcela de 8.000 metros, unha parcela grande que valerá para equipamentos para os veciños, ten unha boa ubicación porque está pegada á igrexa, que valerá para dar servicio a unha demanda dos veciños tamén de moitos anos, que é aparcamento os días dos enterros e da misa, e entón está xusto pegada, valerá para aparcamento e tamén se queren fazer unha festa, unha romería, quedalles unha finca ou para outros equipamentos que se decidan. Parece unha boa adquisición, unha boa idea. Depois vai unha parcela tamén de Tabiallo, que esa é unha demanda histórica dos veciños de Tabiallo, a chamada finca da casa do cura. E
teño coñecemento de que fai moitos anos, non? Me teñen contado. Señora Blanco Fidalgo. Moitas grazas, señora Blanco. Señora Rabuñá. Ben, pois, dende o Grupo de Alternativa dos Veciños consideramos que todo o que sean melloras para o Concello é positivo, por suposto, pero sempre cando as cousas se fagan coa verdade e sen engañar aos veciños. Plantexan vostedes aquí 800.000 euros, dos cales 400.000 son para comprar fincas, das que entre eles, señor Mouriño, non vemos a compra da finca do Instituto. E, supuestamente, a FP básica empezaría en setembro. Entón, aquí non vai, polo que entendemos que nos mentiu cando dixo que había unha finca que iba a ter para setembro, non a ten, porque no pleno anterior a señora Blanco dixo que había vido a mirar se había expediente, non había, de ningún tipo, entón mentiu. Sorpréndenos tamén que todo o mundo sabe o problema que hai nestes momentos na urbanización do Xalo co tema da auga. Problemas grandes de sequía, que non son de agora, senón que veñen de tempo atrás. E inda que o Concello lles está subindo cisternas de auga, por día necesitarían 16 cisternas de auga para ter un suministro e que non tuveran que ter recortes. E como máximo chegaron a entregarse como nun día 5. Están tendo desde as 3 da tarde hasta as 8 da mañán do día seguinte, 17 horas sen auga. Sorpréndenos que algo que isto sí que non pode esperar o ano que ven e que é algo urxente, non se meta ningunha partida para poder suministrar
a auga que sea precisa, porque pode prolongarse no tempo durante o mes de setembro, outubro, que non se meta tamén para poder facer un estudio técnico concreto e prioritario sobre o tema que se nos plantexa. Pero, en cambio, sorpréndenos que compren unha carballeira por 16.000 euros. Moi boa xestión, señor Mouriño, ás que nos ten acostumbrados. Meten vostedes agora aquí 10.000 euros que pon para a colaboración técnica nas actividades de inspección. Para que todo o mundo sepa, as comisións de festas, cando montan as atraccións, teñen a obligación de cada atracción que se monta de pasar unha inspección. Pero dá casualidade de que hai a lei que obliga a que sexa o Concello quen pase un ECOM, ou ben a través dun personal funcionario que faga o informe, ou ben a través da policía que fagan un informe que certifiquen, despois de pasar esa inspección, que esa máquina pode funcionar e que fagan unha inspección exhaustiva. Sabe que eu lle lo dixen aquí no pleno despois da festa do pan, que por que non habían feito a ECOM. E vostede contestoume, señor Mouriño, para librarse do tema, que se habían feito as inspeccións necesarias. Por suposto, viñen a mirar todo, como fago sempre. Mentiu. Non se fixo a ECOM nin nas travesas, nin na festa das flores, nin na festa de Tabeallo de Santa Isabel, nin na festa do pan, nin na festa de Quembre, nin na festa de Barcia, e supoño que pa de mañán, en Cañas, que empezan o sábado, perdón, que tampouco a farían. Saben que é obligatorio, sabe que llo dixemos no pleno anterior, saben como regula a lei, saben cal é o criterio da secretaria, saben o que pasou en Vigo cos Altamontes, saben o que pasou aquí na festa do pan. Esperamos que agora que meten esta partida de 10.000 euros que sea para facelo e que non sea para quedar ben. Porque, como xa lle dixen, ao mellor é máis importante mirar pola seguridade dos nenos e da xente que sube ás atraccións e que é unha responsabilidade do Concello que non comprar a carballeira de 15.500 euros. Con respecto ao Quenllo, traen ustedes aquí 300.000 euros para un proxecto de dar do Quenllo. Resulta que alá polo día 13 de febreiro do 2026 van vostedes á Xunta a falar co director de Augas e máis que a concelleira de Medio Ambiente. Carral impulsa o proxecto dunha nova estación depuradora da man da Xunta. Non o digo eu, publicaron vostedes na páxina web do Concello, en redes sociales, en todos os periódicos habidos e por haber, en Novas Carral. E publican: durante o encontro, a Xunta trasladou que o personal técnico de Augas de Galicia avaliará o proxecto presentado polo Concello, co obxectivo de estudiar posibles vías de colaboración e financiamento. Volveu a mentir, señor Mouriño, porque unha de dúas, o proxecto, lóxicamente, cando vimos a noticia xa nos dou a risa, porque calquera leva un proxecto sin licitar, e vostede o que fixo foi vender fume, como fai habitualmente. Pero, bueno, entendémolo, está en pre-campaña e a foto vende, a foto vende, vende moito. Ao mellor, vostede sempre di que hai que ir petar ás portas, pedir cartiños. Pois mire, Augas de Galicia nos imos agora a pagar 300.000 euros por un proxecto que considero que, se é necesario para solucionar o tema da edad, por suposto. Pero mire, Augas de Galicia hai obras de depuradoras donde asumiu facelo o proxecto, como é en Burela, en Soutomaior, en Salvaterra do Miño, en Vilagarcía de Arousa, e non só fai o proxecto, despois tamén fai a obra. E se vostede busca en todos os escritos que fixemos a alternativa dos veciños e cando fomos falar con el, que non fun sola, que fun acompañada de xurídica e secretaria, o que se lle pedía a Augas
era tamén que asumise e que fixese auditorías e que avanzase e que asumise cousas e non que empeñase o Concello en cartos que, ao mellor, podíamonos evitar. Ao mellor ten que petar máis forte. Con respecto á finca do Centro de Saúde en Paleo, estamos de acordo coa compra da finca. Poñen na memoria que é para concederlle á Xunta para facer un centro de saúde novo. Mire, o que eu lle decía, que xa sabemos que está en pre-campaña e que a foto é super importante. Mire, non hai acordo, lóxicamente, agora vai comprar a finca, hai que escriturar, hai que entregarlle, lóxicamente, á Xunta. Pero, mire, no ano 2021, a Xunta comprometeuse a facer 37 centros de salud novos e a arreglar 14. 5 anos despois, que estamos no 2026, cal é a realidade? Pois, mire, a realidade é que están sin facer dos que dixo Soutomaior, Centro Integral de Saúde de Ourense, Antas do Ullo en Lugo, A Rúa, Caldas de Reis, O Grove, Poio, Noia, Ribeira, Porto do Son, Pontón, sigo, o Sagrado Corazón de Lugo, Ribadeo, Carballido, Borborás, Muiños, Cangas do Morrazo, A Guarda, Fene. Non son capaces de cumprir o que dixeron no 2021. Non son capaces de vir pintar as paredes no noso centro de salud que quedaron de vir en marzo e aínda nin apareceron. E dinos vostede e pretende creer os veciños que vamos ter un centro de salud novo en Carral? Sí, po 2045. Po 2045. Outra cousa, aproveito para dicirlle, señora Blanco, que vostede pedía do personal, que houbera máis personal para as tardes. Olvídese, tampouco. Pero, bueno, como van a tardar tanto en facer o centro de salud, non pasa nada. Seguiremos pagando os 40.000 euros do centro de salud que estamos asumindo nós sin que nos toque. E sigan gañando os veciños. E o tema da finca de Sergude, e xa acabo, ven agora con que lles compra unha finca aos veciños do centro dos de Sergude. Parécenos tamén moi boa idea. Quitoulles a pista polideportiva e doullela ao do Camiño Inglés. A finca que era dos veciños doulle á Xunta. Comproulles un monte que non vale pa nada e pagou por el o a vida por haber. Bueno, usted non, eran cartos dos veciños. Se foran seus, ao mellor non os malgastaba. E deixou perder un convenio de máis de 150.000 euros para poder arreglar as inmediacións do local social e máis de facer unha pista polideportiva. De verdad, señor Mouriño, o seu, de verdad que non ten nombre. De verdad que non ten nombre. Sí. Moitas gracias. Gracias, señor Bello, por anticipar o voto a favor desta incorporación de remanentes. Non sei se os veciños saben, pero incorporar remanentes quere dicir que son diñeiro de outras anualidades que non souperon gastar, que os veciños de Carral todos os anos pagan os seus impuestos, tanto do IBI como do impuesto de vehículos de tracción mecánica, como o propio diñeiro que ven do impuesto do IRPF. Bueno, o Concello que ten que coller e administrar ese diñeiro que lle cobra aos veciños para non o ter nunha conta. Temos 2 millóns de euros nunha conta no Concello de Carral, non? Eu penso que hai necesidades no Concello de Carral como para presumir de que temos 2 millóns de euros sin gastar. Non é que estén sin gastar, é que non superan ustedes gastar. Acaba de decir fai un momento que desde o ano 2021 que non sei que coño pasou aí con sanidade, que desde estes 5 anos, durante estes 5 anos, que foi que fixeron ustedes? Non fixeron nada, nada máis que dicirlle á Xunta que asumira os cartos do coste que nos está pagando a FEGAN, que nos está reinvertindo a FEGAN, que así temos un convenio non só o Concello de Carral, sino 24 concellos, para que ese diñeiro que o Concello adelanta no mantenimiento do que é o centro de saúde, que é a limpieza na máis, ao mellor se é unha
tubería rota, que pode ser gasto corriente, ou se algún grifo que non funciona, ou se salta o térmico e hai que poñer un térmico novo, esa é as responsabilidades que ten o Concello no centro de saúde. Por suposto que o diñeiro que aporta a Federación Galega de Municipios e Provincias é casi suficiente como para atender todos esos gastos, non? Por lo tanto, queremos que siga sendo así. Por suposto que estamos máis que orgullosos de facer esta proposta, que son casi 800.000 euros, ou casi 800.000, dos cales ainda queda 1.202.000 euros ainda máis para un próximo incorporación de remanentes. Non se preocupe usted que vai haber todo tipo de melloras no Concello de Carral. E moitas veces é sentar as bases para que despois as infraestructuras veñan, como usted ben sabe, non? Empezamos coa adquisición e equipamento deportivo do centro deportivo, non? 124.938 euros, eu creo que é unha cantidad importante como para cambiar as máquinas. Sabemos que en Carral ahora mesmo hai moitos gimnasios privados, creo que se van incluso abrir máis, pero creo que nos podemos sentir orgullosos de como quedou o centro deportivo que se inaugurou fai pouco tempo e que, ademais, hai que reconocerlle, non, que o proxecto era da anterior legislatura e, bueno, por fin quitámoslo adiante, non? Tocou de inaugurarlo, quen lle tocou, pero, bueno, podían haber sido ustedes. Pero sí que necesita de inversión, e esa inversión é a maquinaria. Eu creo que esos 124.000 euros están máis que ben invertidos, porque creo que vai a redundar no beneficio dos veciños que ali van usar esas instalacións, non? Estamos falando da colaboración técnica nas actividades de inspección. Por suposto, aportamos 10.000 euros. Hai distintas apreciacións de como se debe facer unha revisión. Teña a completa seguridade que o Concello de Carral hasta ahora actuou sempre dentro da lei. Sempre dentro da lei. E seguirá actuando sempre dentro da lei, sempre cando estemos facendo como estamos facendo hasta ahora. Pode haber interpretacións dunha maneira ou doutra, pero sí que a decisión é do Concello, o Concello neste caso, a corporación tomará esa decisión de que nos parece ben como estamos actuando. Pero ainda así, se por calquer circunstancia xurdira que houbera que facer unha inspección a maiores ou que fora, por eso reservamos ese diñeiro se fixera falta facerlo. Estamos falando de redacción de proxectos tamén para este novo plan de obras e servicios da Diputación que vai haber de cara ao ano 2027 e reservamos 60.000 euros para quitar a licitación todos os proxectos que se nos ocurra facer á corporación e encargar esos proxectos para que despois poderlos aprobar nos plenos que cando unha vez aproben na Diputación ese plan de obras e servicios. Estamos falando da redacción do proxecto construtivo da nova estación depuradora de aguas residuais do Queño. Non son 300.000 euros como se foran, non? Son 223.850 euros é a previsión que hai. Eu levei unha sorpresa grandísima, como ben sabe, levamos aquí xa uns meses, non? Pero que si eu ia falar sempre, incluso hasta me enterei que usted, con personal da administración, foi a ver a Dirección Xeral de Aguas de Galicia. Imagínome que iría o alcalde tamén, non? Falaría o alcalde tamén, algo ali, ou non, non sei. Quero dicirlle que a miña sorpresa foi que non había proxecto. Ustedes presumindo de que hai que facer proxecto, de que non sei que hai que facer a depuradora, e resulta que vexo uns mamotretos fora do normal, e resulta que non hai proxecto. E sorprendeu moito que non vea o proxecto porque vin, mirando para atrás, alá no ano 2022, foiselle pedir á Diputación que axudara a pagar o proxecto, nin pediron os cartos, nin colleron os cartos do proxecto da Diputación, e resulta que o proxecto está sin facer. Vai a sorpresa me levei, non? Que colorado me puxen eu, cando en vez de con un proxecto vou con unha memoria, que era o que vostedes iban, eu como o tonto, pensando que levaba un proxecto, e agora usted dime que, que gañeu este minte, verdad? Minte eu. Estamos para falar de terrenos tamén. A adquisición dunha carballeira, hai que preservar, eu creo que o medio ambiente, a todo o mundo se nos enche a boca, incluso a propia alternativa dos veciños, cando fala de algúns
rutas que temos no Concello, como pode ser a Costa da Egua, como pode ser, ao mellor, presumir da área recreativa da Brexa, ou como podemos presumir dentro de pouco tempo do Marco das Eiras, que agora mesmo está, como desde o ano 19, sin tocar ali, pero vaise poñer a funcionar. E daquela, tamén, unha carballeira consideramos que pode ser positiva, xa non só para os veciños de Cañás, sino que para todos os veciños do contorno e do propio Concello que poden disfrutar dunha área de recreo que podamos facer ali, non? Son, creo que poñen 15.210 euros, non? Por suposto que a adquisición da parcela de traballo para novos equipamentos públicos. Hai que ser previsor, señora Rebuñal, señora Fidalgo, o de dar que sepa que levamos unha sorpresa, creemos que pensamos que había proxecto. Porque a Diputación no seu día había concedido un convenio no cal era unha subvención nominativa no cal cedía 150.000 euros, creo que eran para facer ese proxecto. A verdade é que quedei sorprendido cando ahora mesmo temos que encargar ese proxecto. Pero bueno, vai por Dios. A adquisición de parcela de traballo creo que é moi importante. Hoxe en día todos os veciños de traballo fan as súas festas nunha finca privada, a cal é un solar, o cal moi bo trato cos propietarios dese solar, pero en calquer momento poden decidir construir ou usala para outras cousas, e a parroquia de Tabeallo encontraríase que non tería uns terrenos axeitados como para poder xa facer as festas esas que terían que se fan en todas as parroquias e en Tabeallo tamén. É por eso que, ainda que había un convenio co arzobispado para o uso desa finca, incluso chegar a facer un tipo de centro social no cal os curas puderan ter acceso ali a unha pequena oficina para poder atender aos veciños e ao mesmo tempo despois o resto fora de local social. Sorpréndeme tamén que non se caducou e non se retomou nestes tempos 2019 ou 2026, non sei se é por unha versión aos cures ou o que sea. O caso é que retomamos o tema e agora mesmo os cures, en vez de facer o convenio, queren vender. Pasouse a valoración, son 38.940 euros. Que sepan que entre a finca que falaba o señor Vello a máis este terreno que se vai adquirir ao arzobispado é bastante máis grande que o terreno que agora mesmo se está usando para a festa en Tabeallo. Estamos falando mellor de 2.000 metros máis, por iso que cabría perfectamente para poder desarrollar ali eses eventos públicos. E estamos falando tamén da adquisición da parcela de Sergude para novos equipamentos públicos. Home, é dicir que usted agora mesmo que me estuvo botando unha letanía dun lote de cousas que están sin facer por parte da Consellería de Sanidade, e que eu lle diga que o Concello de Carral no Camiño Inglés foi o segundo albergue de peregrinos, o Concello de Carral o que tuvo o segundo albergue de peregrinos despois de Betanzos, e que usted non se sinta orgullosa de que no Concello de Carral que haxe un albergue de peregrinos para o Camiño Inglés. Non me diga usted a min que non caben perfectamente todos os veciños de Sergude naquela pista para poder facer a festa ou para facer o que considera oportuno. Non me diga usted a min que non está en perfectas condicións o local social de Sergude. Non me diga usted a min que aqueles terrenos anexos ao que é o local social de Sergude e aquel terreno que é pegado ao que é o albergue de peregrinos, que son 3.000 metros cuadrados, que non se poden, que de feito quedara no ano 2018, quedara unha proposta, incluso levaba un chirme para caravanas, non sabe, unha área para caravanas. E deixaron de estar ainda aí, pero vamos a retomar tamén. Pero surge ese problema, non? Cando unha persona vai a un enterro a Sergude, por desgracia, ou quere ir o día da festa, o día de San Xulián, ou o día que consideran oportuno, ali hai unha serie de problemas para aparcar, non? Aparece esa proposta, é unha necesidade, creo que imperiosa, para que as persoas que poden utilizar ou que queiran celebrar eses cultos, que teñan onde aparcar. Que mellor que esa finca inmensa na cal non só vai a servir de aparcamento, sino que pouco a pouco, con incorporación de remanentes, con ese 1.000.000 e pico de euros que queda ainda para incorporar remanentes, fagamos algún proxecto ambicioso tamén no cal poidamos presumir os de Sergude, a máis todos os de Carral dese proxecto.
E, por suposto, tamén a adquisición de parcelas na área recreativa da Brexa, non? Eu acórdome fai anos que todo o mundo é que vai meter esa aí na braña, que gasta os cartos na braña, que non sei que máis. Pois mira, a área recreativa da Brexa hoxe, Cirinán, que tuvo 6 anos, sin idea de ningún tipo, sin ganas de facer nada nela, podo dicir que ahora daqui para diante vai haber melloras importantes na área recreativa da Brexa, da cal nos vamos a sentir moi orgullosos, e non temos ao mellor por que ir a Cecebre a un chiringuito para pasarlo ben pegado ao río cando temos unhas instalacións máis que maravillosas aquí, pero que pasa? Que hai que poñelas en funcionamiento, non? É por eso que son 781.660 euros. E voulle dicir por que estas cantidades e por que este tipo de obras. Como ben saben ustedes, os que da corporación, posiblemente algún veciño, tamén a incorporación de remanentes habráse de facer e habráse de, unha vez que se fai, ten que estar xustificado o gasto, feita a obra, ou feita a compra, ou entregado material que se considere no exercicio no cal se fai incorporación de remanentes, non? E, polo tanto, non se poden poñer proxectos ambiguos no cal corremos o riesgo, ao mellor, de que non se poida facer neste mesmo ano e que ese diñeiro despois volva outra vez a outra anualidade máis e que nos sintamos inoperantes, que non sepamos nin administrar os impuestos que nos dan os veciños. E é por iso que estas obras son, ou estas actuacións son puramente concretas para ese tipo de actuacións, non? Podría ir tamén o que é demolición das casas dos maestros e tomémoslo valorando, pero corremos o risco, indan que podría ser a obra, sería de execución, creo que serían 3 meses, pero podíamos correr o risco de que non encontráramos unha empresa mellor que o fixera nese tempo, porque tampouco non sobran as empresas para facer ese tipo de obras, e ao mesmo tempo, incluso por seguridade dos rapaces, que ao mellor se demorara máis e que tuveran ao mellor alterar o que é o normal funcionamento do Vicente Otero Valcárcel. É por iso que non vai a ir a esta incorporación de remanentes, pero sí que sepa que a partir de setembro vamos a tratar outra incorporación de remanentes. Se a ustedes en algún momento se lles ocurre algunha idea ou algo, non cabe dúda que nos la poden trasladar e podemos valorar e incluso podemos chegar a estudiar e levar a cabo, non? Por iso que ahora mesmo vas a invertir 781.660 euros e que se ejecutarán neste ano 2026 e esperemos que non é máis que 780.000 euros que logo se di. E falando do centro de salud, que usted poña algún tipo de reparo á adquisición desa finca, na cal teño que agradecer aos membros do equipo de goberno, incluso aos membros non adscritos, por axudar a negociar para poder adquirir esa finca, que creemos que é a finca perfecta, que é a que está xusto enfrente á nave de obras, que ahora mesmo non la prestan para aparcamiento, que está xusto ao lado do centro deportivo, e estamos falando dunha finca a mellor de 4.000 metros, creo, aproximadamente, que é o necesario e imprescindible, é o que nos pide a Consellería de Sanidade para iniciar o proxecto para facer un centro de saúde. Quero dicirlle, non sei se vai ser no ano 2045, non sei se vou estar morto ou vivo eu no 2045, pero sí garantizo que neste decenio sí. Estamos no 2026. Teña completa seguridade. Señora Rabuñal. E, ademais, non sei se vai ser ecolóxico, como que fixeron en Abegondo, no cal é de madeira, sei que é moi bonito, toda a historia, ou se vai ser de hormigón armado, non sei, esa é a decisión por parte da Consellería de Sanidade, pero sabemos que é unha necesidade moi grande, sabemos que ahora mesmo, incluso, cantidad de médicos que temos que habría que ampliar posiblemente, indan que estamos dentro da ratio. Non é moi fácil dicir traer máis médicos, traer máis pediatras, traer máis tal. Se estamos dentro da ratio, eu creo que hai unha planificación, e creo que non só en Carral, sino que ten que ser nos centros de saúde no resto de Galicia, nos calos saben que
pois se hai 1.300, 1.200, 1.400 cartillas por docente ou por facultativo, pois creo que son as que necesarias para poder ter ese facultativo. É por eso, pero sabe o problema que hai, que posiblemente ahora mesmo, se queremos ter unha matrona máis ou auxiliares de clínico ou que sea, pois estamos limitados en canto ao espacio. É por eso que tamén nos sabe a Consellería de Sanidade, é por eso que vai priorizar. Podemos falar das Arcedas Caseras, podemos falar de todo o que queira, pero temos que falar de Carral. Carral non é dos concellos que vai a menos, é dos concellos que vai a máis. Entende? E ten máis población cada vez. Entón, se teño en conta tamén, por iso que priorizarán desa maneira. Se non hai que petar fuerte nas portas como estamos petando. Falando que me facía referencia, a ver por que non se fixo porque non se comprou a leira do instituto e tal. Pois vou dicir, non se comprou a leira do instituto porque de momento non é necesaria. Vou adelantar, ademais, que non vai haber FP este ano. Así que, polo tanto, morto o can, acabou a rabia. Xa non tedes que andar outra vez cas potas por aí adiante, por Carral adiante, que xa non fan falta que andedes cas potas por aí adiante. É unha pena, é unha pena, é unha pena, é unha pena que haxa alguén que non queira o progreso para Carral. É unha verdadeira pena que haxa xente que se opoña a que teñamos un FP en Carral. Eso sí que é unha pena por parte dos dirigentes nosos, da xente que nos representamos. Os dos maestros pensarán unha maneira, pero nós, que son maestros e son maestros, pero os que non somos maestros, queremos que os nosos nenos que teñan cantas máis ofertas educativas teñan, moito mellor. E con isto rematei. Alguna intervención por parte do... Bueno, únicamente con puntualizar. Eu cando lle dixen do proxecto da EDAR, non digo que non levar unha sorpresa, eu tamén a levaría, e probablemente tamén puxera colorada. Digo que cando se fixo o orzamento, vostede xa o sabía. Sí, ten razón, si o sabíamos, incluso tiñemos unha valoración que creemos que vai ser moito menos, porque hai valoracións que falan de 150.000 euros, 170, pero, bueno, por seguridade, puxemos os 223.850, non vai a desierta por culpa desto e que retrasaremos por 2 ou 3 meses ou 4 meses máis. Señora Ramuñal. Sí, aínda que sei que é unha letanía de sí, vou intervenir, señor Mouriño, xa que me dá a oportunidade. Encantado. Mire, voulle decir unha cousa. Pregúntanos que fixemos nós en 5 anos, que fixo vostede en 16, porque, mire, nós en 5 anos o que fixemos foi solventar todas as deudas que deixou vostede. E a primeira vez que houbo remanente foi no 2025, e trouxémolo no mes de maio, e dábanos tempo a facer obra, se vostede non houbera feito a moción, por suposto. A FEGAM, non chegan os cartos que dá a FEGAM para asumir todos os gastos que hai, como por exemplo o que pasou en Navidad, a cantidad de miles de vacunas que se estropearon e que o Concello teña que comprar o refrigerador para ter as vacunas. Por qué? Porque estropeáronse as vacunas e que teñamos que consumir o Concello ese gasto. Non o decimos nós, que non dixo foi a directora do Centro de Salud, a coordinadora do Centro de Salud, está en prensa. Fala vostede do tema do Centro de Salud. Eu pregúntolle, eu non dixen que non me alegrara, nin do da finca de Sergude. Eu só lle digo que en cousas que vostede minte e que nos está intentando vender como se fora a conseguir mañán isto, como se fora de hoxe para mañán e venderlle aos veciños que imos ter un centro de salud e que va a ser la leche. Non, señor Mouriño, e aparte voulle dicir unha cousa, mire, no informe que pon aquí o técnico con respecto ao centro de salud, pon: para que a Xunta de Galicia planifique a construción dun novo centro de salud, será preciso realizar unha modificación puntual de planeamento municipal para que poida construírse un equipamento nesta parcela. Entonces, aparte de todo o que dixen, unha de dúas, ou o informe está mal feito, ou isto non vai a poder ser inminente. Vostede sábeo. Entonces, nós non estamos engañando os veciños, está o facendo vostede. Eu estou dicindo cal é a realidade. Que ten que ver que haxa un albergue con que vostede lle quitara o que era dos veciños de Sergude? E o local social teñen os veciños de Sergude porque se puxeron diante da pala, que vostede quería estirar o local social. Algúnha idea para o remanente plantexa vostede? Para que?
para que lle vamos dar ideas? Nós estuvemos aquí, a señora Blanco máis eu, a única vez que nos convocou, que foi no mes de decembro para ver que queríamos meter no pos, e resulta que xa tiña todo articulado, e como a quen para quedar ben, nunca máis nos chamou, tampouco non pasa nada, e xa non contábamos con ello. E con respecto á FP básica de Carral, nunca votamos en contra da FP básica de Carral. Dixemos que as cousas non estaban ben organizadas, que non estaban ben planificadas. Quedoulle moi claro aquí no pleno extraordinario que convocamos. Quedoulle moi clariño. E quen mentiu non fomos nós. Quen mentiu foi vostede. Quen mentiu foi vostede dicindo que estaba falando para ver se se podía ou non e resulta que xa estaba implantado, xa tiñan todo decidido. Vostede mentiu aquí no pleno con respecto a cousas que dixo do director que non eran certo. Vostede anduvo dicindo que xa había, dixo outro día na radio, que había os alumnos xustos e necesarios a que se iba a implantar. 3 hai. E non mentimos, que preguntan as familias no centro e teñen obrigación de decir a verdad. Son 3. Quen minte? Nós? Non, quen mentiu foi vostede. E agora non te queda máis remedio que recuar. Por qué? Porque non hai nenos e non hai outra. Por qué? Porque planificaron mal e quixo vender algo que non estaba ben organizado nin planificado. Fágano ben. Fagan as cousas como é debido. Non imos dicir que non. Ben, moitas gracias. Home, o que fixemos do ano 2003 ao ano 2019 é poñer Carral no mapa, non? Si, poñer Carral no mapa. Si. Miren ustedes todo o que se fixo neses 16 anos. Miren ustedes. Valoren, párense a pensar así un pouquiño. Todo iso que aparece, creo que aparece con nombres meus, aparece con fechas, con anos, 2017, 2010, 2009, 2012. Vayan mirando, decir, esas obras de envergadura, obras que son para o progreso de Carral. Por iso, cando entramos no ano 2003, había 5.085 habitantes. E a cando no ano 2019 había 6.100. Non sabe? Sabe o que é iso? Cando os outros todos os ayuntamentos iban para baixo. Os de arredor, Abegondo, Cerceda, que están linando con nós. Bueno, votos a favor desta incorporación de suplemento de crédito. Votos en contra. Abstencións? Ben, queda aprobado cos votos a favor dos membros non adscritos do grupo mixto, grupo do PSOE, e polo grupo popular. Polo tanto, somos 8 concelleiros que votamos a favor e 5 que se estuveron por parte da alternativa dos veciños. Fastilles que se invirta ben. Punto número 4. Cuarto, dictamen proposta recoñecemento extrajudicial de créditos 1/2026. Alguna intervención? Señor Bello. Sí, gracias. Ben, antes de nada, a min gustaríame presentar unha emenda ao punto para poder votar individualmente cada unha das facturas. Ben, sometémola a votación, hai que someter a votación, verdad? Sí, emenda. Votos a favor da emenda para votar independiente os puntos do reconocimiento extrajudicial de crédito que se vai aprobar agora mismo. Votos en contra. Queda aprobada o que é a inclusión dunha emenda cos votos a favor do Grupo Socialista non adscritos, o Grupo Popular en contra da alternativa dos veciños. Expoña, señor Bello. Pois,
sobre as facturas é que non todas teñen a miña justificación é que non todas teñen os mesmos informes, nin son todas da mesma finalidade. Entón, non me parece lógico a factura do que fora sobre o teatro que montaron do pleno da moción, porque ten uns informes demoledores de intervención. O sea, un pleno pódese mover, o sea, está aprobado que ten que ser no salón de plenos e pódese mover cunha causa por motivo de causa maior, o cal non existía, non había informes nin risco non sei, non había ningún risco para foro nin nada, porque eu creo que facendo un pouco de memoria, por exemplo, na toma legislatura de 2019 había o doble de xente que houve na moción, e entón fixos aquí non houve problema ningún. E isto foi simplemente unha cabezonería de alternativa. Non ten contratación, non ten causa xustificada, entón eu non vexo lógico que teñamos que facer frente a ese pago. E as outras pois son facturas de obras, aunque teñen informes en contra de intervención, porque son contra liquidación. Algúna ten máis lógica que outra. Supoño que nos explicarán mellor, porque son obras da anterior corporación, explicará por que estes gastos, pero non ten moita lógica se piden prórrogas e por aí ter que pagarlle andamios e ainda encima de palabra, porque non hai nada, non hai ningún documento, aquí é todo de palabra e por iso non entendo, pero son obras que se fixeron, pero é que o outro non ten, xa digo, moita lógica, que era simple cabezonería e formaba parte dunha estrategia para crispar os veciños e o pobo, que botaron aí un mes para enfrentarnos a todos ao final, que é unha mágoa, a verdad, pero agora xa foi. Gracias. Señora Blanco, final. Cando o señor Bello plantexou votalas por separado, eu a verdade non o pensei, non hai ningún problema por votalas por xuntas ou separadas, quero dicir, non sei que problema podía ter alternativa neste caso, non? Supoño que antes o señor alcalde decía que se puxo colorado cando se encontrou que non había proxecto da edad, supoño que sería o mesmo colorado que se puxo o anterior goberno cando veo este punto norte do día, non? Porque todas estas facturas venen precisamente do anterior goberno. Xa no seu momento expresamos a nosa incredulidade polo cambio de ubicación do pleno. E máis eso, vendo que non había ningún tipo de informe técnico, ni policial, etc. Sí que é certo que había un lote de xente, algúns bastante alterados, pero eso supoño que para eso están as forzas tanto a Guardia Civil como a Policía Local. Pero chama especialmente a atención tamén que a señora interventora indica nas outras facturas unha falta de previsión orzamentaria para facer fronte ás liquidacións finais de obra. Ela mesma estaba dicindo que se había calquera tipo de que surdiera calquera tipo de problema, que non había como fondos para facer frente a isto. Entón, eu que lle pido ao actual goberno que nunca máis se repitan este tipo de prácticas, que se faga caso ás indicacións da señora interventora e non ter que utilizar este tipo de instrumentos excepcionais de maneira ordinaria. Grazas, Uruguai. Señora Rebuñán. Sí, claro, por suposto, éramos quen estábamos nese momento e por suposto que vamos a dar a cara e as explicacións todas que necesiten. Con respecto ao tema da moción de censura, hai un informe de intervención en donde di que non existía un expediente. Miren, nese momento, quen iniciou o expediente fun eu. E fíxose o contrato menor, pediuse o presupuesto, colleuse o anexo, cubriuse o anexo, o 1, o 2, a autorización, abriuse o expediente, e a interventora, polas circunstancias que foran, considerou unhos días previos, antes da moción, pois que non consideraba
oportuno dar e autorizar ese RC polo tema da seguridade. Ao margen deso, expediente había. O que pasa é que a interventora non autorizou o RC. Como comprenderán, un día antes da moción, non vamos a cambiar a situación que estaba montada. A da decisión de trasladar a celebración do pleno ao Espiño non se adoptou por capricho, nin por comodidade. Aceptouse nun contexto excepcional, cunha moción de censura que xenerou unha enorme expectación pública e unha previsión fondada nunha asistencia moi superior á capacidade do salón de plenos. Como goberno, tiñamos a responsabilidade de garantir a seguridade das persoas asistentes, dos membros da corporación e o normal desenvolvemento da sesión. Establece a interventora que non existía un informe de policía, de protección civil, que justificara aquela decisión, pero iso non significa que a preocupación pola seguridade non existise nin que a decisión fora arbitraria. Actúase de forma preventiva para evitar riscos e para permitir que a cidadanía puidese asistir nun espazo adecuado. Existía unha situación excepcional, cunha previsión de existencia masiva, e quen gobernaba tiña o deber de adaptar as medidas que consideraba máis adecuadas para garantir a seguridade e o correcto desenvolvemento de pleno. Quero recordarlles que o actual equipo de goberno, no pleno do 23 de outubro de 2025, pleno ordinario, limitou o aforo aquí, nesta sala, a 35 personas, sen causa xustificada, sen informe da policía, sen comunicarlo á corporación, sen razóns de saúde pública. Colleu e puxeron un papeliño aí na porta e cando chegamos ao pleno non nos deixaron entrar a maioría da xente, solo 35 personas. Se realmente a capacidade do salón de plenos é 35 personas, coa cantidade de xente que acudiu ao acto da moción, a seguridade non estaba garantida e por iso se fixo onde se fixo. Repito, en referencia a que a interventora di que non se procedeu á contratación a través dun contrato menor e non consta o documento de RC, si se fixo expediente, si se presentou o presuposto, si se iniciou o contrato menor e si se fixo a memoria de dito contrato. A interventora puxo o reparo e considerou que non se cumplía o requisito de acreditación para RC. É respetable, pero como comprenderán, xa o dixen un día antes da celebración da moción de censura, non íbamos a antepoñer isto á seguridade da cidadanía. Todos os veciños puideron ver que houbo orden, seguridade, que tanto a policía como a Guardia Civil puideron velar pola seguridade dos veciños. E, es máis, a empresa estivo en contacto en todo momento coa policía local. Estivemos pola tarde, estivemos o mesmo día, e os membros da Alternativa dos Veciños velamos en todo momento que houbera seguridade. E se non, pregúntenlle ao xefe de policía, non vai a ter reparo ningún en explicarles que estuvo ali e como quixo que se organizase e que espacios estuvesen ben controlados e separados para que non houbese ningún tipo de seguridade. En referencia ao tema das facturas, traen aquí unha factura que quedou sin pagar, que era a de Covisan, que entrou a factura o 14 de outubro, Gestali López o 3 de novembro e Construcciones Ciberordes o 18 de diciembre. Tanto a de Covisan como a de Gestali López estábamos nós, nese momento, estábamos nós nesas obras. Cando entraron non, porque a de Gestali López entrou o 3 de novembro. E Construcciones Ciberordes, que se refiere á pista de tenis, conseguiu a Alternativa dos Veciños a subvención, pero nós non estábamos xa cando se executou a obra. Con respecto a estas facturas, cando se fai un proxecto, hai cousas que xurden e que son impredecibles, e quedou totalmente reflexado nos informes que están aí dos encargados e dos xefes de obra. Para iso está a contraliquidación, permitida que hai hasta o 10%. Ojalá todo saliera ben desde o principio e que non houbera nada co que non se contase. Tal e como constan nos informes dos técnicos, as variacións non supuxeron ningunha modificación de proxecto. En referencia a de Ciberordes, corresponde a obra da pista de tenis que, como ben expliquei, foi a subvención que conseguiu a Alternativa e que cando se fixo a obra xa non gobernábamos. E non podemos definir se realmente había errores na medición ou non, ou se foi simplemente por un cambio dun cuadro eléctrico, por exemplo. Agora vostede fixeron obras por aí adiante. Non se encontraron con ningunha contraliquidación, verdad, señor Mouriño? Ningunha, non vai haber ningunha. Ningunha. Nin cando gobernaba o PSOE, non había ningunha. Temos a conciencia moi tranquila. E eu, que era a concejala de Obras, Servicios, Medio Ambiente e Medio Rural, podo lle asegurar que teño a miña conciencia moi tranquila e sei que fixemos as cousas ben. Moi ben. Pareceme moi ben, moi ben, moi ben.
Si lle podo dicir unha cousa. Sabemos que os informes de intervención hai que facerlles caso. Sabemos que o Servicio de Intervención no Concello de Carral non quere liquidacións. Sabemos que as liquidacións dan lugar a dudas de como se interpretan os proxectos, como se interpretan as obras. Sabemos, e vamos a dicirlle, que por desgracia, no proxecto que heredamos da Poza, Montecelo, vai ter que haber unha liquidación heredado por ustedes. Seguro que os informes de intervención avisarán e dirán que non debe ser, porque non debe ser, pero bueno, un proxecto que heredamos de ustedes, igual que o Rúa da Fraga, espero que non haxa liquidación. Bueno, referido a isto, pois son obras que se fain esas liquidacións. Unha decisión, non sei, usted mandaba moito, pero eu creo que había máis xente por aí mandando máis que usted. O alcalde non, o alcalde está caladiño, non di nada, pero os outros seguro que están. E claro, como comprenderá, despois de ler este informe de intervención, que di que non se pode considerar forza maior a previsión de que sexa unha sesión plenaria de gran asistencia por ter no punto de orde do día moción de censura e que teña previsión de gran asistencia. E logo, cando tomamos posesión, como nas distintas corporacións, que hai xente, pois todas partes, non? Entende? Non entendo porque o do teatro ese, pero bueno, despois eu me fui dando conta que a xente do Oleiros gustalle moito vir a Carral a berrar. Porén, non existe no expediente un informe obxectivo, nin da Policía Local, nin da Protección Civil, nin o propio aforo autorizado local, que acredite que non se pode garantir a seguridade ou o acceso do público no salón habitual. É por eso que o que as fai que es paja. Piño, perdone, por alusións, só de algo que comentou agora. Acaba de decir algo que ten vostede moita razón, que a intervención non lle gustan esas contraliquidacións, nin que as cousas non se fagan ben. Mire, voulle poñer un exemplo. Mire, Sí, sexa rápida. Sí, rapidísimo, mire. Sabe que eu trato moi ben. Sí, eu tamén a usted, Sei que señor vostede Moreno. vai aos plenos, Sí. a outros plenos por aí, a ver como tratan a distintas membros dos distintos equipos Non do sei a que goberno. se refiere, o que lle paga, o Concello que lle paga a usted, que usted vai aos plenos e asistaría a escoitos e ver como se trata, non? O Concello que lle paga a usted, non? Bueno, Sexa breve, sí, por favor. vou ser breve, mire. Recoñecemento extrajudicial de enero do 2016 gobernando vostede, 150.739 euros. Recoñecemento extrajudicial de enero do 2018 gobernando vostede, 386.356 euros. Pleno de enero do 2019, expediente de recoñecemento extrajudicial gobernando vostede, 196.000 euros. Podría estar así toda a tarde. Pero, Toda a señora, tarde. non mezcle churras con merinas, que non está falando usted do que estamos falando nós. Vaya, por Dios. Como non vai haber reconocimiento extrajudicial de créditos? O orzamento empeza a 6 millóns e acaba en 8 millóns. Depende como se mova o equipo de goberno para buscar distintas financiacións. E daquela é onde generas máis crédito que non pos por supostas subvencións que che poden vir. Que está falando usted isto contra as contraliquidacións que usted chama contraliquidacións? Non... A ver, esa palabra que usted dixo ese 15 veces, minte, por favor, que non lle tiña que chamar a usted, porque é moi feo chamar esa palabra sin ser certa, vale? Votos a favor da proposta esta, entón, xa que vai a ser individual. Cuales? Guillermo Cosque, que é por 3.629.000 euros. Votos a favor? 3.628 euros. Votos a favor? Votos en contra? Votan en contra os dos membros do non adscritos e o Grupo Popular. Votan a favor a Alternativa dos Veciños e o Grupo Socialista, decae esta proposta. O segundo punto é Covisan Norte, que é relacionada con que é unha obra. Votos... la Casa Consistorial, sí, andamios. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións.
Queda aprobado polo Grupo Socialista e Alternativa dos Veciños. Abstense o Grupo Popular e os 2 membros non escritos. Terceira obra é Gestali López, que é o saneamento en San Vicente de Vigo, por montante de 10.064 euros. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Prospera cos votos a favor do Alternativa dos Veciños e Grupo Socialista e a abstención do Grupo Popular e os non adscritos. E a última obra, que é Construcciones Ciberórdenes, a pista de tenis. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moi ben. Quinto punto. Dación de contas, informe de morosidade segundo trimestre de 2026, datos do período medio de pago segundo trimestre de 2026, execución trimestral segundo trimestre de 2026. Xa está toda esta documentación a disposición de todos os concelleiros e concelleiras. Queres que sinale o informe de morosidade? Non, máis ou menos cumpre todos os obxectivos, non? Cantos días pagamos? Sí, aí. Está o período medio de pago no segundo trimestre de 2026 en 4,26 días. E, bueno, en morosidade é un informe máis global, con diferentes apreciacións que teñen. Sétimo punto, mocións, rogos e preguntas. Mocións. Señora Blanco, Fidalgo. Bueno, hai 3 mocións presentadas, penso, non? 2 de Partido Socialista e unha alternativa dos veciños. Ai, perdón, falta dar conta dos decretos. Nos dous casos, nas dúas mocións, pedimos especificamente que se, e por primeira vez, nunca fixéramos esta hora, que se incluíran no punto de orde do día. Bueno, quero explicar o motivo antes de presentar as mocións, se non lles importa, de por que se pedía que se incluíran no orde do día, non? A corporación xa o sabe, pero igual hai parte da veciñanza que non o sabe. Cando unha moción se presenta e non vai na orde do día, sino que ten que presentarse despois, ten que aprobarse a urxencia. Para que se aprobe a urxencia, ten que haber unha maioría da corporación municipal. Entonces, en estas dúas mocións eu pensaba, ingenuo mellor, que era mellor que fora no orde do día e debatilas na comisión e debatilas despois no pleno e votalas a favor, en contra, ou que sexa, para non ter que poñer o mellor a algunhas persoas, algún membros da corporación na tesitura de ter que votar a favor ou en contra da urxencia da moción, non? Simplemente iban no orde do día e xa estaba. Neste caso, o señor alcalde decidiu que non iba no orde do día, co cual temos que votar a súa urxencia e, pois, aquí cada quen terá que tomar a decisión que considere. A primeira moción que presentamos é un protocolo de intencións para a creación dun polo educativo metropolitano en Sésamo, dalle un impulso institucional. Isto trata basicamente de que é unha idea que pode ser en Sésamo, non teño ningún capricho porque ser en Sésamo, é a idea que me trasladaron desde unha asociación, a Asociación Valdecolleredo, que eles teñen esa idea, que se lla trasladaron a distintos concellos, en concreto a Carral, Cerceda e Culleredo, que se mostraron inicialmente a favor. Outros concellos dixeron radicalmente en contra, como foi o de Arteixo, por exemplo, que xa ten resolto o seu problema educativo, e Cambre, que está na situación que está e agora mesmo non está como para tomar este tipo de decisións. De que se trata? Pois de buscar un lugar onde os concellos rurais teñamos mellor acceso, bueno, eu xa a estas alturas xa non, pero bueno, a rapazada teña mellor acceso a máis oferta educativa, non? Entón, isto, cando falamos da FP básica aquí en Carral, bueno, pois, nos non decimos que non a FP básica nin a ninguna, non? E creo que o deixamos meridianamente claro no pleno monográfico.
pero sí que consideramos que os centros educativos a estas alturas, en secundaria, bacharelato, formación profesional, canto máis grandes sexan, maior oferta poden impartir, non? Aquí no Instituto de Carral, por exemplo, está pasando no IES, que os rapaces que teñen francés de primeira lingua, inglés de segunda lingua, teñen en primeiro e en segundo, pero cando chegan a terceiro non poden escoller inglés como segunda lingua porque non hai suficientes alumnos, entón teñen que renunciar a un dos idiomas. Entón, por eso, se os institutos son máis grandes e teñen máis alumnos, e ademais, ca boa nova de que van reducirse as ratios, pensamos que se pode dar unha maior oferta. Entón, uníndose os concellos para solicitar a Xunta un instituto grande, con todas as ofertas, con gran oferta, pois que é moito máis importante que ir aos concellos por separado, non? Entón, esa é a explicación da urxencia para debatir esta moción. Quere intervir usted? Ben, eu considero que urxente, vamos a ver, fai uns días estábamos falando que os concellos non teñen atribucións en educación. Fai un momento estábamos falando que os concellos non teñen atribucións en sanidade. E sí, temos algo que ver no tema, non? Pero, bueno, a mí o que me sorprende é que se apoye un grupo de personas que viñeron a verme alá por marzo dicíndome que estaban pensando en facer xa que o Britis este de Culleredo, pois que era unha ali en Ledoño, que tal e que ao lado pois podía facer algo público e tal e que lle parecía. E eu, como calquer veciño de Carral, pode dicir, home, pois cantar máis servicios teñamos cerca de Carral, pois mellor para todos nós, non? E recomendei, oye, fala de ca Xunta, a ver que lles parece, porque o mellor están pensando en ampliar a laboral, ou están pensando en ampliar o de Cambre, ou incluso están pensando en facer FP en Carral ou o que sea, non? Penso que o primeiro debe partir de quen realmente ten a responsabilidade. Vale, pois ten a razón usted, tal e cual. Bueno, Darío Bordier mandame un papel firmado los 5 concellos, non sei que, e drásticamente donde está en Cambre el instituto, pues es mucho mejor en Ledoño. Eu penso que non, ni máis cerca, ni nada, ni ten vías de comunicación, ni nada. Por eso que eu penso que non, porque non é urxente isto, penso eu, non? Considero que non é urxente, non? Votos a favor da urxencia? Votos en contra? De que é urxencia. Outra proposta? Moción para o fomento da práctica deportiva. Vale, en Carral, afortunadamente, temos bons deportistas, así se ve na Gala dos Deportes, non, etcétera. Pero sí que a raíz de toda a historia piscina municipal, que o Partido Socialista, por certo, que é malo malísimo, retrasou a entrada en vigor das novas tarifas porque presentou unha alegación, seguimos pensando que os veciños de Carral pois hai que buscar a maneira de que o deporte se fomente e de que os veciños de Carral teñan certas ventaxas con respecto a outros veciños, non? Sabemos que, ou así polo menos me transmitiron, que para certas cousas pois teñen preferencia os empadronados, o cal é lógico, se pagamos os impostos porque teñen preferencia, non? Entón, eu presento aquí unha idea de como se pode favorecer os veciños sin entrar directamente en tasas específicas para a veciñanza, porque esas tasas específicas á veciñanza ou prezos específicos á veciñanza, pois, polos informes de Secretaría, non serían legales, o cual non vamos a poñer en juicio ni moito menos, que para iso son quen teñen que facer os informes, pero sí que se pode facer ese tipo de precios especiais si se fai dentro dun plan de fomento do deporte, dentro dun plan que se poda incluir pois outras cousas, pois non sei, por non entrar na materia, non? Un programa de deporte en familia que te esteas abonado, se participas en ese tipo de actividades, pois teñas uns precios especiales e que non vayan directamente, que non poña a palabra de empadronamiento. Entón, esa é a urxencia. Queremos que os veciños de Carral teñan vantaxes económicas á hora de utilizar as instalacións municipais.
Consideramos que non é urxente, de feito aprobamos unhas taxas fai poucos días, nas que este non estaba de acordo, e coincide ademais que funcionaron á perfección, é dicir, en canto se aplicaron, despois de demora, non só polo que usted puido haber feito unhas alegacións ou non, sino que está funcionando. O objetivo que se pretendía está funcionando. Consideramos tampouco non que estea máis burocracia. Recorde usted cando no seu día se nos ocurriu facer o Consello Escolar Municipal, o cal non daremos acabado de facelo ni na eternidade e acabaremos sendo máis que o aforo que hai ahora mesmo aquí, máis des 35, máis os concelleiros que hai, desa maneira que vamos a seguir con eso. Por lo tanto, considero que isto non é urxente, temos moi bons deportistas, e temos moi bo deporte, e temos unhas taxas moi baratas comparada co resto dos concellos que temos por aí alrededor. Votos a favor da urxencia? Votos en contra? Decae a moción. Algunha moción máis? Ben, dende o Grupo de Alternativa dos Veciños de Carral presentamos unha moción para abordar e impulsar unha solución definitiva ao problema de abastecemento de auga na urbanización O Castelo, no Monte Xalo. Señor alcalde, solicitamos a urxencia desta moción porque estamos falando dun problema que non é futuro nin hipotético. Está acontecendo agora mesmo e todos e todas somos coñecedores que ven de 30 anos para atrás e que ninguén buscou solución. A veciñanza do Xalo está sufrindo cortes diarios de auga, chegando a pasar 17 horas desde as 3 da tarde hasta as 8 do día seguinte sen abastecemento, e o actual sistema de suministración mediante camións cisternas está sendo insuficiente. Necesitarían 16 cisternas ao día e o número máximo que se lles chegou a suministrar é 5. Esta situación require unha resposta inmediata e precisamente por iso entendemos que non podemos agardar a un seguinte pleno. Perdón un momento, xustifica a urxencia, non fale da moción. Xustifica a urxencia, por qué? Bueno, pois a urxencia é que é unha problemática que está vivindo agora, é unha problemática grave, porque poderíamos estar incluso falando dunha emerxencia social. Ben, parecenos que é urxente o que está pasando no Xalo, pero non esta moción consideramos que é urxente porque estamos actuando acorde a como tomamos as reunións cos distintos representantes que nos viñeron a ver aquí da urbanización o Castelo, e incluso pois estando tamén, como este moitas veces di, acompañado de letrados nos cales pois puideron levantar ata ainda que desa forma, non? Tampouco non viñan como representación, pero sí, tuvemos en conta todas as peticións que hai, e de feito, pois estamos mandando auga a contagotas, por suposto, tanto Cerceda como nós, e ao mesmo tempo estamos atendendo as peticións que eles consideran que son innecesarias, e realmente é así iniciamos con a solicitud por parte da Semprona que atúe nesa zona, ao mesmo tempo tamén se lle enviou a Aguas de Galicia, a parte dunha reunión cando puidera, que nos enviara técnicos inmediatamente para ver que posibles solucións habría. Como vostede ben di, fai 30 anos que sufrimos este tema, e agora o que trata é que fai un pouco aprobamos unha incorporación de remanentes e incorporación de remanentes non gasto para gasto corriente, no cal estaba pensado moito deso para que poidamos suministrar canta máis auga poidamos po servicio doméstico, non para lavar os coches, nin para encher piscinas, nin nada, que sei que non o está facendo, é o que se está mandando tanto por parte de Cerceda como hasta ahora, e creo que van pois eso, cerca de 5.000 euros en Carral e 5.000 euros en Cerceda, e ahora 5.000 euros Cerceda entre mañá e pasado, e Carral imagíname que tamén a primeira da semana que ven enviarás outros 5.000, e seguro que serán poucos, e como aprobamos isto eu penso que vai ser máis que suficiente. Que todo o que usted plantexa na moción estamos atendendo a perfección cos distintos representantes que nos viñeron a ver, por suposto que é un problema gordo, pero ahora mesmo consideramos que o estamos atendendo por parte do equipo de goberno, e así o estamos facendo e vamos a seguir facendo. Votos a favor da urgencia? Votos en contra? Decae a urgencia. Algúna moción máis? Vos? Non. Rogos e preguntas? Señora Blanco Fidalgo? Sí, bueno, primeiro, sorpréndeme o voto de parte da corporación con respecto ás facturas. Os traballos están feitos e hai que pagalas, independentemente
razones políticas que poda haber. Pero bueno, vamos co ese o motivo de que vote, de que votar a favor, non é que estea nin a favor nin en contra das facturas, pero se o traballo está feito, haberá que pagalas, porque podemos encontrarnos despois con problemas como outros concellos que desafortunadamente todos conocemos. Vale, falou da ordenanza do Consello Escolar Municipal. Pois mire, leo o meu pensamento porque era o primeiro punto que tiña en rogas e preguntas. Hai varios meses mantive unha reunión ca concelleira e máis ca técnica de educación, polo que a min respecta, e penso que por ela respecta tamén, daquela reunión saliu un acordo, ou sea, chegamos a un acordo, non? Aclararonse interpretacións da miña proposta, que igual non estaban ben explicadas, bueno, se aclarou o tema. Aceptaronse modificacións, eu cedín en moitas cousas, chegamos a un entendemento, chegamos a unha estrutura dese Consello Escolar Municipal que non ten nada que ver co que vostede estaba dicindo agora de que iba a ter máis xente que este pleno. Todo o contrario, todo o contrario. Infórmese, porque nesa reunión sí que se chegou a acordo e sí que falamos de xente que o mellor, incluso, falando con elas, porque para eso estamos, para ter as orellas abertas, falando con elas, persoas que dicen, sí, efectivamente, tedes toda a razón, non deberían estar. Entonces, por favor, non me acuse a min, non sei se iba por min, por alternativa ou por quen, de que estou poñendo paus nas rodas, porque eu me reunín, e si que chegamos a acordos, eu cedín, ese Consello Escolar Municipal estaría formado polas persoas que consideramos tanto a consellera nese momento como a técnica como eu, que eran as idóneas. Entonces, deixen xa o tema do Consello Escolar Municipal que levamos desde o mes de outubro, de verdade que é unha ordenanza municipal que é prácticamente copiar e pegar do outro concello. Esta cuestión enlaza directamente co sucedido co IES, non? Porque se o Consello Escolar Municipal estuviera funcionando, pois igual as demandas e as necesidades do IES pois se coñecerían non solamente a través do director, sino tamén a través das familias, que, por certo, non teñen AMPA, o cal animo as familias do IES a que, por favor, constitúan a AMPA onde é posible, porque é moi necesaria. Pero que pasa? Que vostede fai pouco tempo o Goberno Municipal presentou unha especie de cuestionario, algo así, para que a xente decidira que facer con eses terrenos que están ao lado con ese terreno que se asfaltou, perdón, que se llevou todo a formigón, ao lado do campo da feira. Aplaudimos esa iniciativa, por supuestísimo, pero eso non é democracia. Quero decir, é demócrata, sí, claro que é demócrata, pero vivimos nun país que a democracia é participativa. Entón, cando a democracia participativa son fundamentais os organismos, as organizacións e as asociacións para poder chegar a acordos. Entón, a ordenanza do Consello Escolar Municipal é fundamental. E non lle vou permitir, por decirlo desa maneira, que diga que eso que eu plantexo é inabarcable, porque eu nesa reunión se les dixen que renunciaba, e que, porque ademais, xa non renunciar por renunciar, e que ademais me convenceron en moitos dos puntos, porque falando se entende a xente. Eu desconozco se vostedes se reuniron ou non con a alternativa dos veciños, eu sei o que falaron comigo, e sei que nese momento había boa disposición por parte das 3 persoas que estábamos nesa reunión, e que as 3 persoas que estábamos nesa reunión chegamos a un acordo en que quen tiña que estar e quen non tiña que estar, quen podía ser invitado e quen non podía ser invitado. Entonces, ou non se chegou a información, ou vostede está aquí plantexando a veciñanza que o Partido Socialista quere facer un Consello Escolar Municipal para que participen 200 personas. E non é así. Non é así. Vale? En canto a democracia, no pleno monográfico do IES que tivemos convocado por Alternativa dos Veciños, deu vostede unha curiosa lección de democracia. Vostede levantou a sesión sen someter a votación as propostas e sin dar un turno de réplica. Non só iso, sino que ademais, ao rematar o pleno, considero, se eu fora alcaldesa, levantando o pleno, un pleno bronco, e despois de levantarlo desa maneira, eu salgo do salón de plenos e me vou ao despacho. Desde logo non me poño a enfrentar cos veciños, nem me poño a enfrentar cos profesores que estaban aquí, que tuveron que escoitar como vostede lles chamaba vagos. A verdade é que non contaba con velo a vostede en concreto, sorprendeume, con velo nesa tesitura. Non pensei que vostede fora a utilizar ese tipo de
rexistros institucionales ou de maneiras que vostede tanto critica de outros concellos. En concreto de outro concello que acaba de nombrar ahora mismo, gobernado por Alternativa dos Veciños, que non deixa falar a oposición. O exemplo ten no último pleno, no do IES. Non deixar a falar a oposición, sino que vostede, despois de levantar a sesión, enfrentouse que a veciñanza. Non creo que vostede estea orgulloso dese feito. Sería un amago, que vostede presume moito de que non hai edificios que leven o seu nome. Eu podo presumir que si hai edificios que levan o nome de José Manuel Vales. Perdón, de Juan Manuel Vales. Pero que Juan Manuel Vales deixou algo máis que edificios. Deixou maneiras. Deixou formas de traballar. Deixou maneiras de conciliar ou de chegar a acordos cos veciños, cas asociacións e cos grupos políticos. No IES me acabo de dar unha sorpresa, porque eu tiña preparado unha intervención e casi me desbanca. Resulta que ahora non temos FP básica. Alégrome moito de que non exista esa FP básica, pero moito. Esa FP básica, non a FP básica, esa en concreto. Sabe o que me preocupa moito? As persoas, que non sei cantas son, pero sí sei que son moi poucas, que sí están matriculadas e que están a día 30 de xullo e non sabe que va a pasar con eles o día 1 de setembro. Non saben a que instituto van ir, porque ahora resulta que non vai a FP básica en Carral, cousa que, por certo, onte o director do IES non o sabía. Non sei eu se non falei con ele. É un drama que calquer neno ou calquera nena o 30 de xullo non saiba onde vai a estudiar. Pero xa yo dixen no anterior pleno, non son nenos e nenas calquera, son alumnado especialmente sensible, que o 30 de xullo non saben onde van a estar escolarizados, non saben se van poder estudiar o que queren e non saben que vai pasar ca súa vida. Porque pode ser que o trasladen a Someso. E son familias que elixiron Carral por algún motivo. Entonces, xogaron vostedes. Non vostede, como ben dixo, o alcalde non ten nada que saber de educación. Pero creo que tampouco lle importa. Porque se lle importara un pouquiño, vostede tería escoitado a comunidade educativa e tería dito a Xunta, oye, primeiro hai que facer un estudio, a ver canta xente estaría disposta a facer eso. Sabe que quedaron plazas libres en Ordes? Ordes está aí ao lado, non lle estou falando de Santiago, nin lle estou falando de Ourense. Estou falando de Ordes. Queda igual que a Coruña de distancia, se non me equivoco. Bastante peor comunicado, e de que estamos na comunicación a Coruña, con Ordes non lle quero nin contar. Quedaron plazas vacías en Ordes e queremos o mismo, a mesma FP en Carral. Así foi. Non houve matrículas. Pero é que me preocupa moitísimo que non haxa matrículas. Porque xa que existía e que había posibilidade, esas persoas, que según a señora Rabullán son 3, que vai pasar con elas o 1 de setembro? Eu lle digo, e o sabe. O sabe perfectamente que yo dixen no pleno. Sei perfectamente como é alumnado de FP básica. E sei que esas persoas, cando teñen a menor incertidumbre sobre o seu futuro, caen. E vostede non ten ninguna competencia en educación. Por supuestísimo que non a ten. Pero sí ten a obligación de velar polos intereses da veciñanza de Carral. E de decide a Xunta de Galicia, xunto con outros concellos, como xa lle dixen, poñerse de acordo as institucións. Vostede non pode decirle unha asociación, mira, vai a Xunta de Galicia e presente o proxecto. Non. Que vayan os concellos unidos e digan, temos este proxecto, e que a Xunta lles diga que non aos concellos. As institucións chame as portas, que tanto di. Ahora dígalle a esas 3 familias, e eses 3 rapaces ou rapazas, onde van a estar o 1 de setembro. Cíteos no seu despacho e leveos ao instituto que lles corresponda. Porque vostede non é responsable da decisión tomada, pero sí de darlle toda a publicidade que quixo e de poñerse un montón de medallas que agora caeron. Caeron e yo dixemos que non era boa idea. En canto ao uso da piscina municipal, acaba de decir tamén que me estropeou toda a intervención. Porque me acaba de decir tamén que resulta que se resolveu o problema de altercado nas piscinas subindo as tarifas. Bueno, alégrome de que se resolveran os problemas de altercados, non de que se subiran as tarifas, evidentemente. Pero bueno, como a moción non se vai debatir,
Sí que quero preguntarlle, bueno, non sei se a vostede o concelleiro correspondiente, que foi co que falei, non? Informalmente, o Partido Socialista propúxolle o concelleiro de Deportes, máis o técnico de Deportes, pois maneiras máis áxiles de facilitar o acceso á piscina, non? Comprando mellor, como noutros concellos, a través de online, as entradas, de maneira que eso, ademais de facilitar o acceso e non haber longas colas, que parece ser que en algún momento as houbo, a verdade é que eso sí que o descoñezo. En concreto que días, pero se son as compras online, habería un rexistro nominal. Ese rexistro nominal de acceso ás piscinas serviría primeiro para disuadir certos comportamientos, pero sobre todo se hai algún tipo de contagio, hai que poñerse en contacto ca xente, se a policía necesita un rexistro por orden judicial, evidentemente, non porque teñamos o capricho de saber quen entrou nin quen non. Se hai que evacuar, para calquera cousa non está mal saber quen está dentro da piscina, pois que os abonados se sabe con nombre e apelidos quen entran dentro, pero os que entran con entrada libre non se sabe, non? Entonces, a proposta que lle fixera de maneira informal o conselleiro de Deportes máis o técnico, querería saber si o van ter en conta, non? En canto a vivienda, alegrámonos de que promova a vivienda pública, por supuestísimo, pero esa compra de terrenos, que aplaudimos, non estamos dicindo que non, pero non resolve o problema doxe. Eso tarda. E o problema hoxe é grave. Nas plataformas internet aparecen, se non recordo mal, 3 viviendas agora mesmo en alquiler, nas que mirei eu, haberá máis. Unha, no Alto do Castro, 950 euros al mes por 3 dormitorios. Outra, 900 euros por 3 dormitorios. E outra, 1000 euros al mes por 4 dormitorios. Ese problema non se resolve con esa compra de terrenos. Se resolve dentro de 2, 3 anos, o tempo que leve. Pero que vai facer o Concello hoxe? Hoxe, hai xente que quere vir a vivir a Carral e non pode. Hai xente que quere marchar da casa dos seus pais e non pode. 900 euros en Carral, é que é alucinante. Pídolle, Perdón. señor Blanco, céntrese un pouquiño, non? Son rogos e preguntas. Está ben o debate, pero pares a pensar un pouco, a ver que ten que ser o Concello promotor agora para construir viviendas, por favor. Eu non dixen eso. Eu non dixen No, eso. non sei o que está facendo. No, claro que non. Céntrese, por favor, un Por pouquiño. favor, se non lle importa, estou no turno. Sei que ao mellor estou sorprendendo cal é a miña actuación, pero, por favor, estamos ruegos e preguntas. Claro. Bastante lle estou deixándolle un pouco, pero, por favor. Se me deixa o rogo é que a ver poña se encima ahora- da mesa a ver a se moción que eu presentei no seu momento con competencias que sí que son municipais. Se olvidou dela. Non sei que me falou agora. Non sei o que me dixo. O rogo é que retome a moción que presentou o Partido Socialista en canto a vivenda con actuacións que efectiva... Que estéis protestando por 4 cosillas y 2000 personas aí arriba sin agua. Eso es vergonzoso. Pero encima votáis que non. Eso es vergonzoso. eu non votei que non. Pero non, sí. Pero estamos atendendo, vale? Chao. Sí. Pero centro, O rogo, sí, me vou centrar. O rogo é que retome a moción que presentou o Partido Socialista con competencias que sí que son municipais. Por exemplo, de fomento de vivenda, do alugueiro, fomento de rehabilitación de vivendas, cousas dese tipo. Si que falamos un día, facemos tamén un pleno monográfico. Tamén renunciamos a indemnización por vir ao pleno. Sí que é certo que hai competencias municipais. E xa lle digo, eu aplaudo que se compre ese terreno, por supuestísimo, e que se fagan viviendas, claro que sí. Pero queremos solucións xa inmediatas. En canto ás mocións, pois bueno, pouco máis que decir, non? Xa contábamos con que nos iban debatir. Unha pena. En canto á moción de educación, de xuntarse os concellos para traballar, que é a súa obligación, son as administracións públicas. Entonces, rogolle que se poña de acordo cos outros concellos implicados. Non podo rogar, non é rogos. Que fale cos outros concellos para buscar unha solución conxunta. Que fale co Concello de Cambre para solucionar o problema de transporte. Que fale co de Culleredo e co de Cerceda para este tema do hub educativo. Se lle parece boa idea, se non lle parece boa idea é moi lícito, pero se lle parece boa idea, fágao. En canto a Montexalo, que marcharon os veciños, pero, bueno, realmente eu si tiña algo que decir do Montexalo,
Bueno, a verdad que me parece un pouco alucinante que se presente esta moción. Eu votei a favor, por supuestísimo. Pues non podía ser de outra maneira, pero bueno. A ver, 16 anos dun goberno, 6 anos do outro, máis os que viñeron do Partido Socialista para atrás tamén, pois creo que non estamos ningún como para decir que non botar balones fora, non? Creo eu. Entonces o rogo é, pois, ningún, porque se vostede xa dixo que está facendo todo, o que está nas súas más, pois nada, rogarlle que faga a maior prioridade posible. Gracias. Unha intervención. Pídolle tamén, señora, como lle dixen a señora Blanco Fidalgo, que se centre en robos e preguntas. Vale. Rogamos que, tendo en conta que pronto terán lugar as festas do Socorro, que, por favor, revisen e se leve un maior control e rigor do tema dos enganches á luz por parte das atraccións, en vista do que pasou na festa do pan co cuadro eléctrico, xa que afectou a varios veciños. O seguinte rogo, como sabía que non me iba a deixar ler a moción, porque agora dáselle porque non lle interesa o que temos que decir, pois rógolle, señor Mouriño, que tome en consideración cada un dos puntos que vai nesa moción entregada e que toda a corporación ten. Estamos falando dun problema moi gordo. E o primeiro punto que dixen, cando empecé a falar da urgencia, e que trasladei na moción foi que estuveron 16 anos vostedes, estuvemos nós 6 anos, e estuveron antes o PSOE, e non se trata de botar culpas, trátase que hai un problema aí e que debemos que buscarlle unha solución. Non dixemos que fora culpa do PP, nin do PSOE, nin nós. Quer dizer, foi algo que non se mirou. Que, por favor, miren cada un dos puntos. Hai nenos, hai familias, son 2000 habitantes, non teñen auga desde as 3 da tarde, non lles chegan a auga que se levan nas cisternas. Por favor, cada un dos puntos que ten na moción fagan o que teñan que facer. Nós non somos quen para decir se hai unha emerxencia sanitaria ou non. Mándenos onde o teñan que mandar, para que conten con a axuda de outras administracións. Están desesperados. Están desesperados. Volvemos a insistir en temas que cada vez que lle preguntamos di que hai avances e que nós non vemos ningún. Gostaríanos saber como está o tema da obra do Alto do Castro, que hai que urbanizar esa zona, é a obrigación do Concello e hai avales entregados, dixo que o iba a licitar hai uns meses e segue sin licitarse. Como está o tema da actualización das tarifas de augas, de Malsa? Tema de pliego de limpiezas e xardíns, insistimos, había uns pliegos, estaban feitos, hai partida de 7.000 euros para eso, non se fixo nada, non consta ningún decreto desa contratación, ninguna licitación, e a solución non é decirlle á empresa que mande 2 persoas máis e que se pague máis na factura. A solución é sacar o pliego. Tema de servicios sociales. Pregúntolle a vostede, señor Mouriño, e a concejala que, bueno, pensei que estaba, pero non está, que... perdón, non te veía, Patricia, perdón, non te veía. Como está o tema en servicios sociales? Que pasa con servicios sociales? Por fin, despois de insistir, puiden ter acceso á documentación solicitada para ver as peticións que facían de reclamacións os usuarios. Hai un pliego que me consta, o que se traballou, a concejala que o levaba e a secretaria nese pliego. Estou segura de que é un pliego moi ben feito, pero non me parece normal a cantidad de alegacións que se levan facendo de 8 meses para atrás. Tema de horarios, tema de personal, tema de cambio de enfermeras que atenden aos usuarios. Entón, sabemos o problema que hai en servicios sociales de xente que está de baixa e a cantidade de traballo que teñen en servicios sociales. Sacaron unha bolsa que estaba caducada e que é para contratar unha traballadora social, pero esa bolsa é para contratar alguén temporal. Dixemos yo aquí, e vostede mesmo mo reconoceu, que non se meteu no orzamento a contratación dun personal que estuvese de forma indefinida e que botase unha man. Necesítase outro tipo de personal. Vimos que meteron un decreto donde o Concello
Contrato menor de servicios de apoio técnico ao Departamento de Servicios Sociales. 11.500 euros para 7 meses. Pon aquí o nombre, non o vou a decir, non temos a memoria. Eu pregúntolle, de que se vai ocupar esta persona? Que coñecimentos ten? Home, eu mirei en internet poñendo o nombre e apareceme que é unha abogada que traballa no CIN doutro concello. Pero que non xa temos aquí un abogado que ven a través do consorcio e que non lle costa un duro ao concello para facer estas xestións. O que necesita servicios sociales non é isto. Entón, non sei o que están facendo con servicios sociales, non sei cantas horas ven esta señora, non sei o que fai, ten acceso a todos os datos, vai a sacar expedientes para adiante, non? Que pasa coa ordenanza de servicios sociales? Que pasa con esa ordenanza? Houve dúas inspeccións onde din que hai que sacar a ordenanza e vostede pasa de todo. Iba a preguntarlle pola FP básica, pero mire, xa menos tempo que lle ocupo. Decirlle que o tema que tocou vostede, Patricia, do Consello Escolar Municipal, no período de alegacións alternativa, pediu incluir o tema que vostede tocou agora para que non houbera os problemas que houve o tema de FP básica e que se consensúe cos centros. Hai unha alegación presentada no noso nombre para cando decidan facela. Despois dun ano non sei cando tocará. Queremos saber, por último, señor Mouriño, por que, e sigo yo dicindo, por que lle minto aos veciños? Mire, mentiulle co tema da finca do instituto, co tema do proxecto da depuradora, co tema da finca de San Vicente cando se iba a humanizar, dicindo que non se podía facer a obra final e ao final fixo 2 proxectos cando se podía haber evitado con un. E agora, cal é a nosa sorpresa? Que resulta que sale vostede en todos os sitios anunciando que Carral comprou a finca esta que facía mención a señora Patricia xunto ao Froiz. Como sempre pido a documentación, porque cheganos o decreto xa no pleno anterior e eu vexo que esa finca non a comprou o Concello, que é unha donación do Sareb. E digo, bueno, ao mellor equivocáronse, en vez de donación era compra, equivocáronse no decreto. Pido a documentación e veño a ver ca secretaria adiante, porque dixen, bueno, ao mellor estou equivocado e ao final comprárona. Resulta que publican vostedes en todos os sitios, o Concello de Carral compra, en todos os decretos da alcaldía, aceptación da oferta da donación, aprobación do pago do Sareb de gastos derivados dunha donación. É dicir, o Sareb, que o está facendo a nivel nacional, porque a nivel nacional fixo, mire, en Mallorca, en Valencia, en Moaña, en centos e centos de sitios, está donando fincas que son do Sareb. Entonces, usted, queda moi bonito aí na foto, Carral compra, como se usted tuvera a idea de comprar a finca e tal. No, que sepan todos os veciños que Carral non comprou e que a foto que vostede puxo minte. O Sareb foi quen lle mandou unha cartiña ao Concello e xa donou. E vostede pagou 80 euros, que son as xestións de notaría. E non o digo eu, digo o informe que hai de intervención, o informe que hai da xurídica, o informe que hai de secretaria, o informe da valoración da parcela, o RC que se paga do prorrateo do IBI máis, toda a documentación, que, por certo, pedín hai semanas a copia, e hoxe volvínlle a recordar para tela aquí a documentación, e a secretaria contestoume ben, que o señor alcalde dixo que cando tuveran a escritura, que me mandarían todo. Non lle interesaba que tuvera hoxe a documentación? Hombre, e xa por último, eso mentiu, sabe? Mentiulle a todos os veciños. E xa por último, mire, os plenos grábanse, señor Mouriño, e queda todo grabado, sabe? En outubro, saiu vostede diante de todo o mundo, e outra vez en prensa, en Novas Carral, no Concello, e aquí todos, aquí na fotiño todos, foron a Santiago tamén, o señor Bodelo, máis vostede. Ostras, un convenio para facer as gradas. E non é máis, chegou a decir que en enero estaba firmado o convenio. En marzo non conseguiu o convenio daquela, como viu que se lle poñía a cousa difícil, reconoceu aquí
que non estaba firmado o convenio para as gradas do campo de fútbol e botounos en cara que o noso proxecto non puntuara e que o proxecto que era unha porquería. Verdad? Pois mire, como son moi curiosa, quixen vir ver a subvención que pedíramos nós, a ver ustedes en que a pediron este ano. E casualidades de la vida, hombre. Resulta que chego a ver o expediente e pediron a mesma subvención que a nós, para o mesmo proxecto que a nós, as gradas van no mesmo sitio que a nós, pero non se lo pierdan, é que usaron o noso proxecto. E usaron-no tan ben que nin cambiaron a fecha, hombre. Mire, na portada, maio do 2025, páxina 324, maio do 2025, páxina 147, maio de 2025. Ah, pero a firme de junio. Hombre, dinos aquí que van a firmar un convenio, que vayan los cartos para facer as gradas, que o noso proxecto que era unha porquería. E resulta que usan o mismo proxecto, piden a mesma subvención, non lle dan o 80 como usted prometeu, piden o 50, e pregúntalles á Consellería, e outro 50 como van a facer? Ai, pois vámoslo coller do remanente, igual que fixo a alternativa. Hombre, señor Mouriño, polo menos non minta, polo menos non minta, porque mire, eu a quen minte chámolle mentireiro, entón vostede é un mentireiro, e nas persoas que minten non se poden confiar. Entón, é mentira tras mentira, mentira tras mentira. Ojalá que lle dean a subvención, ojalá, mellor para o Concello, pero non diga que o proxecto que era unha porquería, porque era o noso. Ademais, o mesmo importe, as mesmas fotos, os mesmos planos, todo igualito. Todo igualito. Nada, xa acabei, señor Mouriño. Moitas gracias. Bueno, home, para algo que realmente se puido recuperar do que plantexaban, hai que agradecelo. Pero si lles vou decir, pois sí, é dicir, o que era importantísimo era, en cante ese proxecto era un cabezamento. Vais a conseguir, non se preocupe usted. Síganme chamando mentireiro, pero vais a facer, sabe? Vais a facer. E a mí chama moita atención que este tan preocupada incluso polas fincas anesas que hai ao terreno que adquiriu o Concello, porque hai que dicir que o adquiriu, porque realmente costoulle, o que lle costou, non? O máis os gastos que pode haber de notaría. Pero sentimos máis que orgullosos, non? E usted fálame de Calá en Moaña, en Bayona, mas non sei onde que se conseguiu que a Xunta ou o Sareb dou e non sei que máis. Pois pediñe máis solares, a máis viviendas que me falaba a señora Blanco Fidalgo fai un momento, viviendas que se están construídas e terminadas. E pediñas, dicir, non, se as hai comprar, cómprense. Se non las dan, mellor. Pero se hai comprar, tamén se compran. E póñense ao servicio dos veciños, da xuventude, ou de quen queira vir para aquí, con prezos regulados e toda a historia, como realmente hai que facer. Pero, bueno, alégrome moito, por suposto, que non, dixo a señora secretaria, moi ben dito, o alcalde dixo que non lle daba a copia simple da finca esa, porque non a temos. Cando a tiñamos, non se preocupe usted, que lle mando eu xa rapidamente onde tea usted, ali ao Leiro, a Nava, onde queira. E ali se lle acerca. Non se preocupe usted. E claro, usted, claro, con tanto minte, pois é así, é dicir, anunciase unha serie de cousas, é dicir, se non se cumplen xa no momento exacto e tal, se chamalle mentir, non? É dicir, tomar iniciativas chamalle mentir, non? Vale. Pero van salindo as cousas, verdad que van salindo? Moi a pesar seu, verdad que sí? Moi a pesar. A ustedes o que lles gustaría é que isto que non funcionara, que non houbera nada, que ni a Sareb aceptara a nosa proposta. Ese é o que a ustedes lles gustarían, pero vai ao revés a cousa, porque están salindo as cousas ben. Mire, por dicirlle algo, mire, xa hai menos, xa veñen menos. Xa non hai tanto me gusta, donde usted está tanta ansia de quitar copias en color e todas as cousas. Pero, bueno, eu non é que me alegre, nin que me entristezca polo tema de educación, pero si lles vou dicir, póñase na miña situación, que ofrezcan, primeiro que lle ofreceron ao centro, e eso non lle dixeron ustedes antes de saberlo, eu sabíano moitos días antes. E o centro non me dixo nada a mí tampouco, non tiña que haber dito. Non hai FP básica, pois non hai, por mala suerte.
Pois mala suerte para Carral. Mala suerte para Carral. Esperemos que po ano que ven, como se fai falta comprar o terreno, agora ímonos poñer en serio con eso, porque agora xa casa é capricho, básica. Porque o que non é normal, señora Blanca Fidalgo, é que un grupo de personas, se iso ocurra como viron o British Petroleum ese, o British School, e que de repente coñen e nós queremos unha cousa como esa, ai que bonito é, non sei que máis, pois nós vamos facer un po rural. Nun papel local, é dicir, falan co alcalde, aquí eu recomendo ir á Xunta, falar a ver que previsións hai por parte da Xunta, que é o que ten responsabilidades en educación. E de repente mandan un documento para firmar o alcalde de aquí o o alcalde de ali. Pero quen firmou, se non firmou, falamos, hasta o alcalde de Cercedo, o alcalde de Culleredo. E bueno, a ver. Vale. Por favor, educación non é competencia dos concellos, verdad? Debemos estar encima dela, verdad? E debemos querer ter todo tipo de prestacións. E a poder ser no término municipal mellor, verdad? Para non ter que desplazarnos a máis sitios, verdad? Pois iso é o que temos que pelear por eso. E, por suposto, se hai que xuntarse, como agora mesmo temos o centro de salud, porque hai xente que diga, por que non temos o centro de salud pola tarde máis á noite? Bueno, pois sería inviable. Por que? Pois necesitaríamos moito máis personal. Sería rentable? Pois rentable, a sanidade sempre é rentable, pero tendo un PAC aí ao lado, como é o de Cambre, pois hai que aunar esforzos. Estou de acordo con eso, pero que faga un planteamento, dicir, unha iniciativa de unhas persoas, ademais, coño, que nin en galego escriben, nin saben. Ademais poñen hub, que é hub? Home, máis ou menos, pois, é un centro, pero manda mal, é dicir, como para que se enfaden, que o alcalde de Carral é desleal porque non lle firma un panfleto, que é menos que iso. Firmou yo Cerceda? Non. Firmou yo Culleredo? Tampouco. Veñen con defendendo cousas raras, hombre. Estou de acordo con usted, a ordenanza, hai que quitar a ordenanza esa de servicios sociales. Temos un apoio técnico, sí, porque queremos saber realmente que é o que pasa, porque como usted ben fala e como defende os servicios de secretaría, temos un pliego impoluto, perfecto. Pero os servicios sociales non funcionan. Non estes últimos 8 meses. Os outros anteriores. É o noso anhelo que funcione servicios sociales. E non imos escatimar esforzos en canto ao personal que necesitemos. Pero é complexa a cousa, E hai que saber de que vai a cousa tamén, Porque se se oen as versións todas as versións, todo o mundo ten razón e ao final os servicios sociales non funcionan como teñen que funcionar. E hai que pelear sobre eso. Estou totalmente de acordo con usted que é así. O pliego de mantenimiento e limpieza diaria e jardinería creo que salirá en breve porque está, creo que máis que visto e visto. As tarifas de aguas, por suposto que temos encargado a tesorera que se actualice, porque realmente é un compromiso que temos con Emalsa, non? A obra do Alto do Castro, como ben me di usted, por suposto que para redactar un proxecto desa envergadura, que son 200 e algo mil euros, ou 190 non sei cantos mil euros, encargamos un proxecto para facelo como hai que facelo, porque non había proxecto, que se poste, non había proxecto, non? Había unha memoria, un croquis por parte do arquitecto municipal, o cal consideramos que non era suficiente como para facer unha cousa decente como realmente ten que ser. Bueno, pareceme ben, que agora pois saliron moi airosos os veciños do Xalo, non? Eu entendo a necesidade que teñen, que están sin agua, non? Por suposto que entendo, pero por suposto que oportunismo, máis que oportunismo, por parte de usted presentar unha moción nunhas cousas que están máis que tratadas aquí no Ayuntamiento, usted como di que sabe, que ven aquí, que se lle dá por se lle fago caso, temos a secretaria, a máis, 2 persoas máis, atendendo os papeliños que usted manda todos os días, por favor. Que si el laurel tapa la luz de no sé dónde, vas a cortar el laurel. Me coño un jabillo por ti un laurel, non mandas un escrito aquí dicindo que tapa el laurel non sei que rompió el volar del número 1 a 3, pasen a reponerlo, por favor.
eso, dixille aquí a Maica ou a quen sea o responsable de tal, e fanse as cousas non escrito, tal, bueno, a verdade é que non debe ter moito que facer, ni debo mandar facer moito ali, porque a verdade é que ten tempo eso. Home, oportunismo. Estamos falando dunha cousa delicada, unha cousa preocupante, como é que están sin agua no Xalo. Que temos que ser responsables todos, e esos señores que marcharon agora tamén. Esos señores que marcharon agora tamén, que son o representante da maioría dos veciños. Teñen que ser responsables tamén do que están facendo. Porque non é acordarse agora no verano, cando realmente é a cousa. E noutros tempos, pois, non, é que a urbanización... Eu falo así de claro, Falo así de claro, e sei que estou falando en público. Podo ensayar, podo poñer as caras que usted considera oportunas, ou que ustedes consideran oportunas, e podo incluso, pois, actuar. Estou falando o que teño que falar. Aquí, puxos en contacto con ese problema. Por que? Pola maleza que hai deses restos que hai deses camións, eses coches e por aí, de alguna xente que vive ali que non nos coida. Puxámonos en contacto coa Policía Autonómica para que revise de quen realmente cumpre ou non cumpre eses coches que andan por aí tirados. Son un riesgo por incendios, por todo o que hai, non? E, por suposto, o máis importante, puxámonos con o medio ambiente, a través de Aguas de Galicia. Para que? Para que nos emitan como eles nos pediron. Estamos facendo todo o que nos pediron eles. É o que está pedindo usted. Que non sea que ven o oportunismo total. É aí, entendes? Intentar. É como a da cacerolada. Outra vez potas. Pois vamos a tocar as potas ao Xalo tamén. Pero, por favor, ahora que estamos atendendo, igual que o Ayuntamiento de Cerceda. Absolutamente igual. O de Carral igual que o de Cerceda. Tomando máis iniciativas. Pero conxuntamente. Porque consideramos que é un problema dos dous. É un problema dos veciños dali arriba. Non se preocupe usted que para o socorro vai estar en perfectas condicións o que os enganches da luz dos distintas persoas que poida vir querer enganchar aí ao tema este. E o tema da vivenda pública, señora Blanco Fidalgo, volvo a decir outra vez, nós non temos inconveniente en que os promotores se dan todo de facilidades para que veñan a construir a Carral e que vendan como consideran oportuno que teñen que vender, que alquilen como teñen que alquilar. É certo que é unha barbaridade o que se está pagando aquí, pero bueno, a ver se imos poñer ahora a Carral zona tensionada para vivenda, non? Como Santiago, espero que non. Hai unha serie de vivendas que de momento son da Sareb e estamos intentando buscar a forma a ver como se quitan para diante. Ou se quitan á venta, ou se en régimen de alquiler, ou como vivienda social, ou como vivienda de promoción pública. Calquera desas actuacións vannos igual, en vez de estar como están. Pero é o que máis que podemos facer. Non quererá que o Concello de Carral sexa promotor. E relacionado co tema da piscina municipal. Piscina municipal, eu creo que os técnicos, e nos cales temos que confiar, e nos cales pois nos din todos os días o que as decisións que podamos tomar ou deixar de tomar, acordaron esa idea. Por que? Por un tema puntual. E que era ese tema puntual? Pois a masificación de persoas que consideraban que era moi barata a entrada esa. Ben, subiuse con esa tarifa. Solucionouse o problema. Por que? Non é un capricho nin do concejal vello, nin de Mercedes, nin de Isabel, nin de Bodelo, nin de Cristina, nin de Patricia. É que os técnicos din, este consideramos que é o mellor. Esa está como intentamos facer. Cando usted fixa a proposta de que vamos a facer un consello escolar municipal, a mí gustoume. Home, pois é bonito que sepan a AMPA do instituto, ou a dirección do instituto, que conozca a dirección da Galiña Azul, que conozca o director ou a directora do Vicente Otero, entre eles se conozcan e tal, e que conozcan o concejal, a concejala do Concello, e incluso os representantes municipales, 2 ou 3 representantes máis municipales. Pois mira que bonito e tal, vamos reunir 2 veces ao ano. Perfecto, antes do colegio, o terminar e tal. Perfecto. Pero claro, esa era a filosofía. De repente aparecen leyes por todos lados, a xente que non lle debe encargar a facer nada ali na nave, e colle bon a escribir, e colle a dicir, pero isto é un testamento, que vamos a complicarlle a vida a secretaria, a interventora, a xurídica do Concello por unha cousa que é tan fácil de facer. Que van, despois, a presentar alegacións, como prestou usted por culpa da tarifa, para enmerdar máis a cousa, como realmente amenazaron. Non, vámoslo facer como hai que facelo, e non máis. E sentindo moito, levántase a sesión, queridos amigos, ustedes falaron moito tempo, son as 10 da noite, levamos 2 horas falando,
Moitas grazas por asistir.